Ola chavales, eu chamo Iker e hoxe vou falar un pouco do libro titulado A Casa do Medo, de Agustín Fernández Vaz. Vai sobre un neno que un día aburríase na casa e decidiu ir coller amoras para facer un pastel que era como a da súa abuela. E preguntou se non se podía ir e dixoulle. E cando xa foi á casa de Don Mauro, que era onde había as mellores, e colleu un montón delas e botones nunha cesta. E cando se levaba un montón de moras, decidiu marchar. Pero viu que a porta do cobertizo estaba medio aberta e decidiu entrar a ver que había. E quedou atrapado, porque a porta cerrouse aí de repente super fuerte. E quedou atrapado, vale. Pero non vos vou contar máis porque senón fago spoiler. O meu personaje favorito é o protagonista, xa que me encantou porque mostrou unha gran valentía entrando nun cobertizo que estaba a oscuras e manter a calma cando quedas encerrado nun lugar sin que nadie che cerre a porta. Vale, agora vou falar un pouco do seu autor, chamado Agustín Fernández Vaz. É un escritor moi coñecido. O sea, naceu en Vivalda, Lugo, no 1947 e morreu en Vigo, Pontevedra, Galicia, no 2016. Ademais de perito industrial, foi mestre e licenciado en Ciencias de Educación. Por máis de 3 décadas traballou como docente no ensino primario e no secundario e, a partir de 2008, dedicouse exclusivamente á escritura. Unha vida moi guai.